A Avogacía do Estado achándase na defensa da prórroga de 60 anos concedida a Ence no ano 2016 polo Goberno en funcións de Mariano Rajoy. Na resolución presentada, o órgano da Administración Xeral recorda que a legislación vixente limita as concesións en terreo marítimo terrestre por un período máximo de 75 anos. O máximo que se pode ocupar o dominio público dende a primeira concesión son 75 anos. Por lo tanto, os 75 anos empezan a contar dende o 58. Entón, a prórroga que lle concederon no seu momento, como moito, podería ir ata 2033, porque no 2033 agótanse eses 75 anos. Nunca se lle podería ter dado unha prórroga que pasase dese plazo, que foi o que se fixo. Outro dos motivos polo que a Avogacía do Estado renuncia a defender a prórroga é que non se xustifica que a actividade empresarial da fábrica non se poda exercer noutra ubicación. Unha das razóns para as que se pode conceder unha prórroga en dominio público porque a actividade que se fai non se pode facer en un sitio diferente. Por exemplo, un asteleiro. Se botas un barco ao mar, pois obviamente tes que estar pegado ao mar. Pero a actividade que desenvolve Ence non se xustifica en ningún momento no expediente que teña que permanecer en dominio público. A tenente de alcalde mostrouse satisfeita con esta decisión e asegurou que é un paso máis para a recuperación da ría de Pontevedra. O futuro, pois xa se verá o que pasa. Pero, desde logo, o que sí se abre é unha porta pois, a que a esperanza que ten a maioría da sociedade de Pontevedra de ver Ence fora desa ubicación e ver a ría recuperada, pois que está aberta e que o partido sigue. Cando había quen pensaba que está facendo unhas campañas a empresa enormemente agresivas nos medios de comunicación e enormemente agresivas contra o Concello de Pontevedra, bueno, que pensaba que o tiña todo moi ben atado e, bueno, pois agora hai unha porta que se abre para poder, pois, ese ancello que temos desde hai tantísimos anos de ver Ence fora de aí. A reacción de Ence non se fixo esperar. A compañía manifestou o seu rexeitamento ante o cambio de criterio da Dirección Xeral de Sostibilidade da Costa e do Mar e asegura que seguirá defendendo nos tribunais a validez da prórroga da súa concesión.